É fundamental comprender que son os dominios e a importancia vital que teñen na túa web. Neste vídeo vouche definir que é un dominio, porque é vital para ti decidir ben cal escolles e que consellos debes ter en conta antes de contratalo. Un dominio é un enderezo único que identifica un sitio web na internet. Ou dito doutro xeito, o dominio é o nome polo que atopar a túa web na rede. É a palabra ou conxunto de palabras que escribimos nun navegador para acceder a unha páxina web. O dominio ten dúas partes. Por unha banda o nome que eliximos nós, por exemplo para anxosánchez.com, o nome sería Anxo Sánchez. E por outra banda estaría a extensión, que é a parte final logo do punto. Por exemplo, o .com. Existen diferentes tipos de dominios que podes utilizar. Temos os chamados dominios de alto nivel. Estes son os máis comúns e abranguen as extensións populares como .com, .org, .net, etc. Na teoría cada un ten unha finalidade específica máis ti podes usar o que queiras. Tamén temos os dominios de país. Estes dominios son específicos de cada país e utilizan as dúas letras do código do país como extensión. Por exemplo, .pt para Portugal, .es para España, .fr para Franza e .us para Estados Unidos. E onde queda o .gal aquí? Pois este dominio, igual que o .cat, ou o .eus, denomínase dominio patrocinado, e é un dominio xenérico que ten como obxectivo de servir de paraugas a contidos en galego ou relacionados coa cultura e a lingua galega. Malia que os dominios teóricamente teñen finalidades específicas de uso, ti escolle o que mellor che conveña para o teu proxecto. Elixe unha empresa onde poder contratalo, unha empresa rexistradora, comproba que estea libre e escolle o que máis che encaixe. Algúns consellos para a elección do dominio. Que sexa curto e sinxelo, mellor se é fácil de lembrar. Que sexa relevante, debe reflictir o propósito do sitio web. Que non teña palabras complexas, porque sería difícil de recordar. Que teña palabras chave relacionadas co teu negocio ou proxecto. Que estea dispoñible, pois moitas dominios xa están rexistrados. Toma o tempo que precises para pensalo. Espero que esta información sexa útil para explorar e entender mellor este fascinante mundo dos dominios de Internet. E ti, tes un dominio? Falámolo nos comentarios.